Aito García Rineses, o técnico máis laureado en canto a títulos, é a gran novedade nestas festividades desta pretemporada en Vila García da Arousa. Pois a verdad que un orgullo grande, non? Porque estamos falando dunha eminencia do baloncesto europeo, dun equipo que este ano vai estrear condición de equipo Euroliga, é dicir, un dos 18 mellores equipos de Europa, e vai estar aquí en Vila García. Desta volta, Fonte Carmoa congrega equipos como Obradoiro ou Alba Berlín en 4 partidos que se esperan que sexan a envexa da pretemporada. Que 1000 persoas veñan a Vila García a ver este evento, penso que é importante porque é un evento que non hai en Galicia ahora mismo, un cuadrangular deste nivel. Un evento na vila de referencia para o baloncesto que non ten un equipo na élite. Pode contar cos apoios necesarios para contar cun grande clube na élite, pero é a nosa maneira de acercarnos á élite, de acercar a élite a Vila García, e de que a Vila García, a comarca, pois teñan moi de cerca, moi pretiño, xogadores de nivel top en Europa. Así que xa saben, teñen unha cita importante co baloncesto o 6 e 7 de setembro que non decepcionará a ninguén. A paixón dos vilagarcians polo baloncesto non é algo novo. Boa mostra desa afección atopámola no Encestarrías, que suma este ano a súa 5ª edición consolidado como un referente a todos os niveis. Este ano o torneo reúne na cidade a 3 equipos da ACB, o máis alientable, o Obradoiro, o único dos combinados galegos de primeira categoría. Cando os composteláns visitarán Vila García, o San Pablo Burgos e o Betis. A cita súmase tamén un convidado internacional, o Alba de Berlín, que este ano vai competir contra os mellores equipos do continente na Euroliga. E todo isto cun padriño de excepción, Manuel Vázquez, o que fora presidente do Club Inelga e que leva 35 anos adicándose ao mundo do básquet. Síntese unha gran satisfacción porque, a ver, un torneo desta envergadura, ser invitado como padriño, pois é un honor. Eu xa dixen antes que entendía como un acto de cariño dos organizadores hacia unha persoa a que conocen desde fai moitos anos e sempre, sempre vinculado á actividade do baloncesto. Impulsado pola Asociación Encestarrías, o torneo vai atraer a dúcias de amantes deste deporte. Dende o Concello, que colabora coa iniciativa, felicitan os seus organizadores polo traballo feito todo agora. Os organizadores pois han conseguido, tanto Iván como Diego, co seu traballo e seu esforzo, pois ter o nivel dos equipos que veñen este ano, equipos, pois por exemplo, como Alba Berlín, que xa creo que está aquí ou chega mañán, equipos que xogan a nivel europeo, e que moitos equipos xa están chamando para vir e non hai sitio para todos, eso dá a nivel do torneo que se conseguiu. O alcalde aproveita para convidar a todo mundo a esta 5ª edición. Que pediría a xente, aqueles que amemos o baloncesto, pois que fagamos un esforzo, xa que vamos a ter oportunidade de ter ese nivel, pois que veche o pabellón de Fonte Carmoa este cheo estes días para ver o grandísimo nivel de equipos, como decía, que vamos a ter. O torneo celebrarase entre este venres e o sábado.